Máis de 20 propostas culturais dan forma a maio, mes da lingua, o programa de actividades co que Pontevedra quere celebrar e reivindicar a lingua galega. Que este ano pensamos que era importante facer un esforzo para dirixirnos tanto á cativada como á mocidade, porque é donde realmente temos que esforzarnos para conseguir a transmisión da lingua e donde estamos tendo auténticos problemas para conseguir que a lingua galega se transmita. A programación prolongarase até o mes de xuño, pero a Semana Grande será a vindeira, a previa ao Día das Letras Galegas o 17 de maio. Comezará o xoves 14 co concerto a 3 bandas a cargo do Conservatorio Manuel Quiroga. Será a 7:30 da tarde na Ferrería. Xuntamos sempre as nosas bandas do centro e invitamos a unha banda cercana. Tocounos este ano a banda de Tenorio e vamos a facer un programa variado que vai abarcar desde repertorio coral acompañado de banda hasta obras de autores vivos e o peche colofón pois vai a ser as 3 bandas xuntas interpretando este ano música de Soutullo e dirigida sempre polo director invitado. O 16 de maio haberá dobre proposta dunha banda. Este ano estrease o Volvere Troula, organizado pola AMPA do Colexio de Cabanas. Comezará ás 11 da mañá no Parque de Cabanas, con actividades pensadas especialmente pros cativos. A esencia do festival pois eso, defensa da nosa lingua, música para os rapaces, actividades, obradoiros, que haberá tamén obradoiros durante todo o día, con temas de reciclaxe, faremos unha homenaxe a Begoña Camaño polo Día das Letras, a través de distintas actividades. Este ano tampouco faltará a Festa da Lingua, organizada pola Asociación A Pedreira. Haberá música, xogos infantís, ruadas e unha manifestación con saída a 6:30 dende a Peregrina. E despois faremos tamén manifestación, iremos soltando libros pola vila. Hai unha historia que se chama Book Crossing, vanse soltando libros e hai como unha guía intera. Cada libro ten o seu código e se pode ir mirando de que man foron pasando, entón pois imos soltar uns cantos. Unha programación especial dentro da iniciativa Apego o Correlingua o xoves 21 de maio, a representación Vertixe de Teatro con Lingua o 24 ás 8 da tarde na Casa Verde de Salcedo. A gala Benveñas Maio o sábado 30 ás 6 da tarde no Pazo da Cultura ou as entregas dos premios de relato curto da FAMPA o 4 de xuño e os 1000 primaveras o 13 tamén no Pazo son outras das propostas deste maio, mes da lingua.